O lume, forza máxica, regalo da deusa ríxida a humanidade. Lume que nos quentas das noites frías e nos protexes das feras e alimañas. Lume que nos alumeas nas noites, na oscuridade. Lume que transformas os alimentos en manxares, que transformas o ferro en ferramentas e armas poderosas, ou o ouro en alfaias para adornar a mulleres e homes. Lume que ao teu arredor compartimos momentos únicos, contamos historias, cantamos cantigas, facemos grupo. É tal o teu poder, e por iso te invocamos xunto aos outros elementos fundamentais da vida. Forzas do ar, terra, mar e lume. A vos fago esta chamada. Se é verdade que tedes máis poder que a humana xente, facede que aquí e agora o espírito dos nosos amigos que non poden estar aquí presentes participen con nós deste Arde Lupus. MMXX Alito.